Non cabe dúbida de que TikTok arrasa entre os máis novos. Pero que pasa cos menores? Poden ter unha conta? Poden os seus pais controlar o seu uso? Contocho en menos dun minuto. A propia rede social explica que TikTok vai dirixido a usuarios de 13 anos ou máis, pero hai que ter en conta o que di a legislación española e que pon a barreira nos 14 anos. De xeito automático, os usuarios de entre 13 e 15 anos non poden enviar mensaxes directas, algo que xa poden facer a partir dos 16. E que é iso da sincronización familiar no TikTok? Se es pai, nai ou titor legal dun menor, podes vencellar a túa conta á do teu fillo ou filla e poñer algúns controis. Decidir canto tempo pode pasar o día nesta rede, limitar a aparición do contido que podería ser inapropiado e outros.